Neste enterro vimosles a relatar sucesos desta vila dende o Entroido ata o verán. Que ninguén se nos enfade do que aquí se vai dicir. Ao final, todos son bromas. Para facer un pouco rir. E se alguén denuncia, que saiba que fai ben. O cuartel está lleno de ladeira e pode ir andando ou a pé. Que non se denuncia. Querida, ten cuidado con Raúl. O alcalde don Antonio e don Carlos concellal queren subir o Entroido a interese turístico internacional. Vanlle pedir a Prolimia dar cursos de inglés para que os donos dos bares non dian as copas do revés. O viño échevos guai, a cerveza dice vir. O gin tonic, como sona? Agora ir xuntando cona con carallo e carallo con cona. Este ano a lotería deixou en Xinzo II. Foi por gracia da alta gracia que falou cos seus defuntos. Entón, cando che falen os mortos, corre a administración. Non sexa que evidente te deixe sin ración. E se non che toca a lotería, tamén a podes visitar, pero presínate, hai chocola da súa porta hasta o Pombal, e os plátanos da carretera xa non os van cortar, porque as amigas das árbores fartáronse de pelexar. Tamén os da comisión, que son uns trapalleiros, deixaron cortar o magnolio. Coa veña tocabas concelleiro. Habrá que pedir desculpas. Non era a nosa intención. O magnolio pro carallo. E a carpa é da carpa hasta os collós. E vamos vos dicir unha cousa que non sabedes. Este ano Carlos Casados foi trending topic nas redes. Con eso das letras galegas, en Xinzo montouse a feira. Veu Feijóo e toda a tropa a ver se compraban leiras. Pero agora todo pasou. Cada un volveu para casa. E aos de Xinzo con Casares do museo xa non se escapa. E falando do museo, aquí temos un Entroido pechado por festivo. Non sei se a que escape o touro. Xa non se saben as horas das visitas concertadas. Habrá que pedirte as chaves ao Carlos para viralas. Pero agora a Diputación sei que acollerá o relevo. En vez de 2 mecos estarán o Baltar e o Aurelio. Isto sí, tranquiliños. E agora toca o Pucho, que o sábado no petardazo sacou unha carroza de lujo. Confundiuse de día. O domingo faredeiro. E botando fariña ia como un panadeiro. Pero que lle queredes, o home xa está vello. Tanto pulpo, poder feiras, e ao final bota farelo. E mira os da agrupación como tielas de teniente tocando no cuartel que están en obras e sin obra quente. E ao día do orgullo tocaron 2 pasodobles vestidos con chaquetita de arcoíris de colores. Inda que ao final xa non sabemos se será unha boa idea. Os da región falaron tanto que fixeron pensar ao tierras. Unha cousa vou dicirvos, todo o xuicio do alcalde.
Tardaron moito en dar resposta. De se vai para atrás ou vai para diante. Pero se do xuicio se nos queixa, que fale co concellal, que se faga unha dentadura e que limpe con xilipán. Coa risa que se quede, que lle ría a secretaria, que manda máis que a él cando hai que cortar a palla. Sabedes quen se quere de moi buena manera? Pois, a Totón dos Tejados e o Julito dos Cabrera. Que envidia de parexa! Que parecen xovencillos, parecen juveniles. Il tenche 50-10 e ela ten 40-15. Pero mira, fanche ben. A vida é para o que vale. Tanto nesto do amor, se sabedes que non ten idades. Falando dos Cabrera, sei que un iba a entrar no corpo das forzas da policía municipal, pero ao final non che sei que pasou. Que entrou do Belucho. Será cousa do pai, que sabe máis de cartuchos. Xa era hora este cambio nesta policía local, que desde que marchou o Severo xa non se podía ni pasar. E ali onde o Mercadona, na rotonda esa tan boa, ian poñer unha sirena en representación da Lagoa. O Carrera, onde está? Que non a dá acabado. Se non quedan sirenas, que poñan rodaballos. Estamos todos preocupados de como será o bicho. Tú mira que tontería, é todo por un capricho. Te de conta coa carpa, ali a que está no Toural, que se te nos despistas ainda vai rematar mal. E mira que lle dixemos ao Anito capataz, pon unha cinta arredor e pon tamén un sinal. E ao final era che visto a hostia que ia dar o tipo da furgoneta por andarche no WhatsApp. E con eso dos terroristas puxeron un terrario na praza para que non dean entrado os pobres das charangas. O mellor non é maneira de acabar cos atentados. Mellor ser todos amigos e non racistas de carallo. Pero bueno, agora xa está, a brigada xa o puxo. Tede conta de mantelos e de non darlle mal uso. Despois de tanto tempo co Fariñas na pantalla, agora o pobre home mantense na retaguardia. Xente nova na directiva, todos con tradición, a ver se nos enseñan como se vai ao folión. Xa vistes as sudaderas que acaban de mercar? A ver se regalan unha, agora ao acabar. E agora nos despedimos chorando neste entierro. Adiós a Sardiñiña, con moito que eu a quero. Pero non se preocupen, só non falta un ano. Para que volva o entroido deste xinzo que eu canto. Se vos gustou a copla, esperemos que aplaudades. É que naide se nos ofenda, porque só nos enxeron verdades. Ai, Sardiña!